Imos coa información deportiva. Este sábado 16 de agosto a praia de Cargueiros acollerá a 8ª travesía a nado Illa da Vensa, un evento deportivo que se consolidou como unha das citas máis destacadas do verán en Boiro. A praia de Cargueiros será o escenario da 8ª travesía a nado Illa da Vensa o vindeiro sábado 16 de agosto. Trátase así dun evento que reunirá nadadores de todas as idades e niveis. O Concello de Boiro colabora co Club de Natación na organización desta proba, que forma parte do 21º Circuito Galego DOP Arzúa-Ulloa de augas abertas. A competición contará con 3 circuitos diferentes. A proba consta de 3 pruebas, unha de 3.500 que será para absolutos, máster e infantiles, a de 1.000 metros que para amateur ou aficionado e rapaces de infantiles hacia baixo, alevín e benjamín. Os benjamíns entran tamén nunha proba de 200 metros. Según afirmaron na propia rolda de prensa, trátase dun evento que ano tras ano resulta ser un éxito. A directora de Relacións Institucionais de Gealsa, Margarita Hermo, animou á veciñanza a participar e disfrutar desta proba. E animar as persoas a que se acheguen ata Carregueiros, a disfrutar da fermosa praia que temos ali e a desfrutar tamén deste espectáculo que é a travesía de natación. De verdade que é un espectáculo que no que vemos a nenos, nenas e non tan nenos e nenas xa máis maiores facer un esforzo nesas augas, facendo esa competición nun entorno, insisto, dunha beleza impresionante e que ao redor tamén necesitan o calor do público porque a auga van a encontrar fría. Pola súa parte, o concelleiro de Deportes, Marcos Fajardo, subliñou a importancia desta travesía, destacando o excelente traballo do club e os éxitos acadados polas novas promesas do deporte local. Co Clube de Natación, gracias tamén a Brais, o director deportivo do clube, a toda a directiva polo gran traballo que levan facendo non solamente nesta proba, sino efectivamente xa moitos anos que están aí ao pé do cañón e generando, como decía Marga, un montón de éxitos nos nosos nenos e nenas. Cada 2x3, mellor marca galega femenina, mellor marca galega masculina, a Cordemora de Memoria, Nediusca, Brais, Canosa e outros tantos deportistas do clube que están, a verdade, que están sendo orgullo deste concello a nivel deportivo, en este caso do deporte da natación, non? Unha cita deportiva que promete moito éxito e que, sen dúbida, será un novo impulso para o deporte en Boiro.